Grazas a vos por ofrecerme esta oportunidade. Pois un pouco por, digamos, por estudio. Digamos que no instituto tiraba máis por as ciencias. Finalmente decanteime polas letras puras. Ao final acabei combinando as dúas cousas, un pouco de ciencia e un pouco de letras. Pois facendo historia, convencime de que a arqueoloxía e o traballo coa terra era o meu. Se as obras proseguiran como están proxectadas, pois posiblemente levaríanse boa parte do que é o castro, unha das partes tamén máis interesantes do mismo, que sería o acceso principal. As últimas noticias falan pois de posibilidades dunha modificación en torno a esa afección, pois coa ampliación cara aos dous lados do túnel. Esa ampliación, pois o que suporía sería, digamos, a afección a unha zona norte máis, e polo sur, digamos que esa zona se estaría alterada de cando se fixo ese túnel, que digamos que as máquinas pois sempre escavan un pouco máis do que deben. Bueno, en canto a iso, o primeiro dicir que eu non son un experto no castro de Montalegre, non escavei no castro de Montalegre, pero o que, digamos, o que podo aportar pois sería o valor que pode ter para o concello de Moaña, para o conxunto tamén do Morrazo, ese xacemento, un xacemento pois que conta pois con unha gran cantidade de materiais, non só de época castresa, sino xa anteriores, que podrían indicar pois un uso dese monte xa a finais da Idade do Bronce, ou, digamos, tamén as posibilidades de estudar as relacións comerciais, sobre todo no mundo castreso marítimo, que pois tamén implicaría digamos, o mundo castreso interior por intercambios. En canto a ese valor, digamos, de atractivo, pois evidentemente que sí. Os únicos, digamos, obstáculos que habería, pois en parte serían porque boa parte do castro está en propiedade privada, pero bueno, todo sempre negociable, e a parte superior a que se tería previsto poñer en valor agora mesmo é de titularidade autonómica, o ser, digamos, un terreo expropiado. Aí sí que xa non sei como quedaría. Máis que a veces participar directamente no que son as movilizacións, eu creo que é moito máis importante a concienciación alrededor do patrimonio. Eu prefiro que unha persoa quede na casa, pero que sepa, comente coas persoas que coñece o que cree que o valor que pode ter ese castro, creo que é o máis importante, que os veciños sepan valorar o que teñen ao lado. Bueno, as obras da vía rápida, no seu momento ese corredor do Morrazo, pois conlevaron a, digamos, a destrucción ou desubicación de diferentes elementos patrimoniais, tanto arqueolóxicos como etnográficos, e pois así a bote pronto pois poderíamos falar de algún xacemento endomaio como é o Regueiriño, un xacemento fundamental
para falar dos asentamentos na prehistoria recente, ou o propio Castro de Montalegre xa con esa primeira tunelación, os muiños do río da Poza da Moura lá en Domaio, a Devesa do Mouro, aí tamén en Domaio. Un elemento que non estaba considerado nin incluído, pero que tiña seu interese tamén, pois sería a Cova de Casqueiro, ou mesmo as afeccións visuais dos taludes da propia Vía Rápida ali por riba da Casa de Carballo, ali na Borna. Unha gran cantidad de xacementos, como aquí arriba o da Devesa do Rei, que desgraciadamente na súa digamos, no seu traslado, porque a pedra foi rota en anacos, pois desfixérona tan mal, pois que ao final acabou, os cachos acabaron ciscados por aí, e o único anaco que se salvou quedou aí cerca da rotonda da Vía Rápida, aquí en Meira, e pouco tempo despois, un ano despois, en canto empezaron as primeiras chuvas, empezaron a desfacerse os taludes, pois a empresa que se encargaba, ou posiblemente a empresa que se encargaba de retirar eses materiais, pois acabou nos acumulando ali xusto en riba e creando un recheo, un monte de terra en riba de onde quedaba ese único fragmento dese petrolifo, un petrolifo bastante particular, o que se denominan reticulados, por facer así unha forma como de rede. Non son moi habituais, e aquí no Morrazo pois hai poucos exemplos. E tamén o petrolifo do Viveiro, que sigue esperando a súa reubicación, ali metido na maleza a beira da Vía Rápida. Bueno, ademais, outro xacemento tamén bastante importante sería o xacemento de Montenegro, aí na parte alta de Verducedo e da Paralela. Mais adiante teríamos tamén os xacementos na conexión Caracangas, un xacemento importantísimo, que sería o xacemento calcolítico dos Remedios, así como tamén a deslocalización ou, digamos, retirada do medio por onde iba a pasar a Vía Rápida de varias das pedras que conformaban o conxunto rupestre de Gondarán, en Cangas. Hai que tamén sinalar pois que sí, foi unha destrucción, pero a destrucción dun xacemento sempre implica unha excavación. Cando menos temos tamén algúns resultados do que eran eses xacementos. É unha mágoa que non se excavaran dun mellor xeito, é dicir, con máis tempo, porque digamos que a arqueoloxía de urxencia pois sempre hai maiores presións e os tempos das constructoras moitas veces son os que mandan. Entón hai que pensar que a arqueoloxía, cando escava un xacemento, é un libro que se lee e que logo se destrúe, é dicir, que non se pode volver a ler. Por iso é tan importante moitas veces unha excavación arqueolóxica, justamente porque non se vai a poder volver a facer iso. En canto ás obras actuais, pois o que agardo é que se cumpla coa normativa e que se realicen os controis, digamos, sobre todo, unha prospección, porque igual que se está facendo a Vía Rápida en función dunha declaración de impacto ambiental antiga, pois tamén as prospeccións, que se faga unha de novo, pois non é nada malo. Eu creo que un terreo, todos os arqueólogos e arqueólogas saben, pois que moitas veces podes pasar polo mismo monte e en 3 anos de diferencia pois podes atopalo de xeito diferente e acceder a sitios onde non accederas e pois verificar a presencia pois de algún xacemento máis.
eu creo que sería beneficioso para o patrimonio do concello e do Morrazo en xeral. Bueno, o que está claro é que a vía rápida non resolve os problemas de mobilidade que hai no Morrazo, porque basicamente a mobilidade ideal sería do transporte público, non só por economizar digamos, o gasto individual das persoas nos movimentos polo territorio, sino tamén pois evitar ter que pagar todos os días gasolina. Estáse vendo tamén pois que non se valora esa potenciación do transporte público, só hai que mirar como van de cheos os autobuses ou como vai de cheo o transporte de ría. Cada vez o que se tende é a depender máis do coche para todo e pois tamén un uso individual do coche. Bueno, para esa finalidade, pois non sempre digamos, hai esa posibilidade. Moitas veces hai elementos pois que digamos que están moi próximos a esas zonas que se queren desenvolver e pois a veces é inevitable que as infraestructuras se acheguen a eses elementos. O ideal sería que non se moveran de sitio, porque nin tampouco alterar bastante ou demasiado o seu entorno, porque eu creo que parte da interese, sobre todo para a comprensión polos visitantes do que é ese xacemento, como pode ser un castelo, un petróglifo, pois boa parte é tamén o seu contexto, o que é ese entorno que moitas veces debería manterse cando menos naturalizado. Bueno, en ese caso en concreto, pois a min pareceme que é un elemento pois que ten o seu valor. Como todas as carpinterías de Ribeira que ainda existen en Moaña, algunhas xa en desuso, como pode ser ali na illa en Meira, ou unha antiga, non tan antiga, pero que tamén era carpintería ali cerca donde vivo eu, ou a de Domaio. Bueno, as carpinterías de Ribeira, para moita xente, pois igual non son un elemento a ter en consideración, pero eu creo que sí, aínda que para moitos serán de onte, dentro duns cantos anos xa non serán un elemento que foi usado tan próximo, xa non serán tan tronte. Creo que é parte dun pasado próximo que non debemos esquecer, un pasado anterior ao poliéster, pero que tamén formaría parte de outro pasado que, digamos, que xa se foi esvaendo en Moaña. Tamén hai que falar de que Moaña non ten un casco vello polo seu desenvolvemento histórico, e os poucos elementos ou vivendas do século XIX ou anteriores ao século XIX xa, digamos, xa casi non existen no que é o núcleo urbano de Moaña. Moitas xa quedan escondidas detrás dos edificios. Mismamente agora en Ramón Cabanillas acaban de botar aí 2 semanas unha das últimas casas de penais que quedaban ali no núcleo. Supoño que para facer un edificio,
e do único que se conservou pois foi un canastro que quedou no aterrazamento máis alto da parcela. No concello de Moaña, igual que no Morrazo, temos a sorte a nivel tanto arqueolóxico pero tamén etnográfico de contar con unha gran cantidad de mostras moi variadas, porque a nivel arqueolóxico temos elementos pois cos que poderíamos montar casi unha historia fiada dende hai 6.000 anos ou 7.000 ata o presente. E a nivel etnográfico, pois evidentemente os lavadeiros ou os ríos, como se lles chama habitualmente, ou as fontes, os cruceiros, as rutas fluviais con elementos como muiños, como poden ser esta aquí na zona de Meira, as do regato da Sesteira, ou outras polo concello como en Domaio, tanto na Freixa como no Miñouba, tamén en o Río de Inferno, ou a nivel pois xa de, digamos, de arquitectura máis doméstica ou religiosa, elementos como a Casa Granxa de Pasarín, as igrexas románicas tanto de San Martiño como xa un pouco máis tardía que sería de Sansón de Tirán, ou xa a arquitectura religiosa xa dun carácter posterior, como xa pode ser a de Domaio, ou ermidas ou capelas como a de dos Remedios, a de San Bartolomeu. Pero hai outro patrimonio que non sae nos folletos, é aquel que moitas veces se garda nos alpendres, que moitas veces están esquecidos, que xa simplemente se considera unha pedra sen uso, ou simplemente un elemento decorativo, como pode ser un hórreo, ou mesmo os malladoiros de liño, que ata aí non moito, pois aquí a xente non se lembra que se cultivaba a fibra pois para facer, por exemplo, a roupa, ou mesmo aquí estamos cerca tamén dunha zona onde se conservan restos de bastantes carreiras, aquelas estruturas que se usaban para a fabricación de cordas, nas que, sobre todo, a parroquia de Meira era unha zona de alta produción, que tanto se producía aquí, pero sobre todo con cánamo que moitas veces viña do resto da península. E aquí, pois, en patrimonio etnográfico, pois tamén poderíamos incluir justamente o que son as embarcacións tradicionais, ou mesmo as carpinterías nas que se construían, se fabricaban esas embarcacións. Hai que considerar que antes de estar nos aquí, a xente do presente, este territorio pois foi ocupado durante miles de anos por diferentes poboacións. É evidente que a partir, segundo as dinámicas en diferentes épocas, digamos que se ocupaban zonas máis arredadas do que hoxe en día é zona habitable, pero digamos que a humanización ou a extensión das actividades humanas de hoxe en día o que fai é afectar a un amplo territorio. Dende hai 30 anos ou dende aí a finais dos 70 ou 80, cando comeza o boom constructivo e sobre todo a construción de múltiples vías de comunicación,
entendidas así como de comunicación. Houbo tamén un crecemento exponencial das afeccións, dado que cada vez se altera máis o espacio e cada vez parece que se nos queda máis pequeno o espacio que ocupamos. Sobre todo pensando que aquí na costa pois estamos nunha das zonas de Galicia tamén de maior densidade de poboación, co que conleva tamén pois unha maior especulación da vivenda e tamén pois unha creación dunha falsa demanda de ocupación de terra. As afeccións, digamos que hai que atribuílas moitas veces ao que é o descoñecemento, pero por iso é moi importante tamén a que todos os implicados veciños e veciñas sepan o que teñen ao redor, porque moitas veces, justamente por iso, por non saber, pois altérase pois un elemento no monte, pois con unha tala forestal, un tractor que destrúe mismamente eses muros de cerramento das parcelas que moitas veces consideramos nada, é un muro, son parte desa paisaxe, digamos, que daría un pouco máis de contido, por exemplo, a este muiño, que conforman esa imaxe do que podría ser pois a Moaña do século XIX, do século XVIII, do século XV, que axudan moitas veces a aquela persoa que visita un elemento a entender e a poñelo no seu contexto, digamos, de utilización, pero tamén nun contexto xa máis amplio, xa falando, como falábamos da ocupación do territorio, un concepto de uso do territorio. Bueno, eu creo, optimistamente, que os pasos que se están dando cara adiante. Para mí o que faltaría serían outro tipo de estrategias que fagan viable que eses elementos que se poñen en valor pois que teñan un impacto na sociedade. Aquí mesmo temos este muiño, pero o máis importante pois sería que os veciños e veciñas, como comentei antes, souberan valorar este elemento, como non só este elemento, sino este entorno no que estamos agora, que é especial, que conta ademais con unha gran cantidade de outros elementos, tanto arqueolóxicos como naturais, aquí cerca, pois de ser capaces de crear unhas redes. Hai que intentar ver máis alá de 10 anos, que moitas veces é a duración máxima dunha desas postas en valor, porque chega un momento que parece que xa non aporta nada e que queda no olvido ata a seguinte posta en valor. Eu creo que, como antes comentaba, ese patrimonio arqueolóxico e etnográfico hai que integralo nunha rede de rutas, ou hai que pensar, como dicía antes, que este muiño non se pode entender el solo, sino que hai que entendelo no seu contexto tanto de usos do entorno como de sociedade,
porque moitas veces miramos os elementos protegidos, como poden ser os etnográficos, muiños, canastros, como elementos illados, como cousas individuais, cando todas miran cara ao mismo. Todas intentan explicar que a sociedade daqui, do Morrazo, de Galicia en xeral, dende, digamos, o século XV a XVI, sobre todo a partir do XVI, comeza a desenvolverse gracias ao aporte dunha nova especie que non é invasiva, que sería o millo, que provocaría un aumento da poboación, unha bonanza ou digamos unha folganza diferente. En canto ao arqueolóxico, pois hai que ter en conta que moitas veces o patrimonio arqueolóxico non todo está á vista. De todos os xeitos, o patrimonio, inda que moitas veces este soterrado, pode ser visitable, pero iso sí, tería que estar complementado con un servizo ou con servizos, sobre todo encarados a promoción dun turismo diferente, non só pensando nun turismo para xente que ven de fora, sino xa os propios veciños e veciñas que moitas veces descoñecemos. Eu mesmo me considero que moitas veces descoñezo cousas que temos aquí ao redor, e que eu creo que é importante como un valor divulgativo e educador máis. Este tipo de estrategias irían encaradas sobre todo a crear unha nova oferta, algo máis alá do que é o turismo de praia, e que faría que valorizáramos moito máis o noso entorno, porque moitas veces a xente pois non nos damos conta do valor que ten algo ata que ven alguén de fora e miramos que o valora. A veces é triste, pero moitas veces acontece que ata que ven alguén de fora e miras que veñen xente, e máis xente, dices, pois debe ter algo. Como complemento a iso, como antes falaba, pois estes elementos moitas veces poden quedar como illados, por iso é moi importante que non se perda o contexto do uso, do entorno e sobre todo para que servían estas estruturas. Neste caso os muiños que moían normalmente cereal e sobre todo millo. Por iso sería moi importante que os silveirais baixaran en tamaño, que a xente se animara a volver a plantar o millo, como fan iniciativas particulares ou colectivos, como pode ser o Millo Corvo en Meiro. Senón, a min paréceme que estes elementos pronto se mirarán como elementos mortos, que non teñen significado, que perden o seu contido. Por iso o contido é justamente o do proceso do ciclo do millo, porque todos valoramos unha empanada de millo na mesa, pero se a abuela ou si os nosos parientes plantan o millo e fan todo o proceso, millor que así é moito máis cómodo comela. Pero eu creo que o valor estaría aí, en saber algo que non ocupa lugar, que algún día igual nos volve a facer falta, porque non sempre imos a vivir do petróleo. Grazas a vos e boa tarde.